Moi boas tardes desde aquí da pista de San Xuxo, aquí no Concello de Lourenzá. Encontrámonos aquí con Alfonso, un gran amigo que quere conocer este deporte malete. A ver, que opinas logo desto? No, bueno, non é que quixera conocelo, que quería ver como practicades aquí. Eu levo non só practicando máis de 40 anos, sino divulgando e intentando unificar as reglas da billarda para que se poden xogar en todo Galicia. Pero para min, bueno, foi unha agradable sorpresa ver que xa hai unha liga montada, que esta liga máis funciona regularmente, contrariamente ao que viñamos facendo no outro lado, porque facíamos pois competicións de exhibición ou só un torneo por día. Moi ben, entón, queres vir conocer aquí as reglas que temos aquí para estendela logo ainda fora de Galicia? No, fora de Galicia non, este é un deporte popular galego, donde que temos é que primeiramente implantalo en Galicia, que haxa axudas para este deporte e que se conozca que a xente, como pasa moitas veces cos nosos deportes, pois o que fai é que se cree que son xogos, un minivalora cando pois non é así, é un deporte como pode ser o béisbol ou como pode ser outros deportes que hai por mundo adiante, e que se hai promoción e hai intereses económicos detrás, pois é cando se convirten en deportes de masas. Se nós non potenciamos o noso ou non creemos o noso ou nos sentimos minusvalorados, pois o que pasa é que temos estes deportes que son tan acaídos a nosa idiosincrasia, pois os temos abandonados como está ocorrendo agora. Pois moitas gracias, devolvemos a conexión aquí a Televaral, informou Juanpi. Boas tardes. Moi ben.